Como funciona a violencia simbólica? Vou tirar deste fío porque onte mandáronme un pantallazo dun Twitter do PP onde, polo do 25 de novembro, saían coa imaxe de Rosalía, a famosa do fanzine, sin os elementos estes de que parece unha actriz porno, pero o resto da imaxe seguía modificada. Estaba cos beizos encarnados maquillada e cun destes vestidos palabra de honor. E daquela a que liaches, patiño? E deixaronme 2 persoas. Eu non o liei. O que eu fixen é nomear a violencia e sinalala. É unha violencia simbólica que opera a nivel inconsciente, incluso quen a exércea a nivel inconsciente desde esa microfísica do poder, donde fai o que o poder di porque está normalizado, non é consciente da violencia, pero exércea e as persoas recíbena, saben que algo pasa, pero dáse por normalizada, sí? É isto. Non é que agora eu a liei. Non é porque eu sinale unha imaxe que ten un simbolismo, ten un contido de violencia contra Rosalía de Castro, que ademais é a nosa referente principal feminina, que eu ao sinalalo, agora todo o mundo ataque a Rosalía. Porque o PP, este ataque cultural, facíao con outro tipo de violencia, que é o de ignorar, non ter en conta. Silenciar algo é un tipo de violencia simbólica tamén. Isto explícase cos maromos moi ben. O maromo que non te nomea, sí, exerce violencia simbólica sobre ti. O maromo que te deixa unha semana sin contestar no WhatsApp exerce violencia simbólica sobre ti porque te está ignorando. Que isto era o que facía o PP. Eu sinalei a outra violencia e o que fai o PP é ver que esa violencia é máis vistosa e ademais agora está autorizada por aqueles que se creen propietarios da cultura galega. Por exemplo, cando a Cija Ensino non retira ese material, por máis que digo, sí, fixémolo, pero nós non puxemos, pero teno colgado na web, porque isto está validado polas institucións, de algunha forma está reivindicando esa violencia, está correcta, está normalizada, está acreditada, está subvencionada, está toda a violencia aí. E os outros fano tamén. Eu, nun acto público, pagado por institucións galeguistas e organizado por institucións galeguistas, vin rachar un libro de Rosalía. Rachar un libro é un acto de violencia simbólica que deberíamos ser quen de ver todas as persoas, porque destruir libros é a violencia simbólica máis significativa que vimos ao longo da historia, desde a Biblioteca de Alexandría, queimar imprentas na Idade Media. Deberíamos ser conscientes disto, onde unha persoa do movemento queer lé un poema de Rosalía para dicir que ali Rosalía falaba de persoas trans e despois racha o libro. E eso simbólicamente di: non tedes acceso á interpretación libre destes poemas. E ademais estou aquí nun escenario acreditado polas institucións que simbólicamente se apropiaron da cultura e da memoria galega. Porque pon galeguista ali. Ti porlle galeguista, pon un adhesivo de galeguista, e daquela xa és galeguista. E isto non vai así, porque eu chámome Eva María, sí, e non son nin a gran pecadora, nin María a Redentora.
Aquela, ti cando lle pos galeguista, despois ten que haber unha coherencia co que faz. Aquela, eu non liei nada. É así como opera a violencia simbólica. Este é un galeguismo que de algunha forma entrou en liña co antigaleguismo. Non se sabe ben como, pois desta maneira, a microfísica do poder, sí, que agora exerce esa violencia e vindica porque é noso. E no 25 de novembro o mellor que podían facer é quedar todos na casa. Sí, os do PP malos do BNG. Non, podíades quedar na casa. Polo menos non facer mal. Uns, vale, porque xa sodes machistas enrecinados. E os outros, porque para falar de violencia contra as mulleres hai que saber definir que é unha muller. Sí? E eu sinalei e sigo sinalando esa violencia simbólica. Esa violencia simbólica cultural. E se collemos a figura de Rosalía, tamén é machista. Tamén é sacar unha muller que é das primeiras españolas que poderíamos dicir que tiña un discurso feminista porque Rosalía coñecía os movementos sufraxistas franceses, por exemplo, aparte do seu pensamento, que podía ser feminista, ademais xa se encuadraba no movemento que se chamaba feminista. E vides vos exercer esa violencia contra esa muller, que é unha violencia que exercedes contra todas as mulleres, especialmente as do país, as da terra, sí? Cando atacades un referente que nos é máis achegado a nós. A política institucional son crianzas xogando as súas liortas, sí? Con cero respeto por nada. En Galicia, hoxe en día é unha vergonza non ter respeto por nada, pola memoria dun pobo, que a min xa me dá igual a quen lle voten, dame igual os que lle voten ao PP ou ao BNG, hai máis que lle votan ao PP. Isto sabémolo porque nos goberna. Vos exercedes violencia sobre iso. Nun exercicio de autoodio sin precedentes, porque antes xa era un señor que era moi de Madrid, e moi de bandeira de España, pero a que agora é un señor ou unha señora de Estreleira, sí. E iso é un tipo de autoodio, que é unha herdanza que temos, que se está exercendo desde as institucións que din defender o noso. E eu non penso calar.